Bleidoc TV ofrece a posibilidade de coñecer a unha das documentalistas máis controvertidas da historia do cinema, Leni Riefenstahl, considerada unha gran cineasta por autores de peso como Steven Spielberg ou Francis Ford Coppola pola creatividade e valor estético da súa obra. Repudiada por intelectuais como Susan Sontag pola súa forte vinculación co nazismo, foi sempre, en todo caso, admirada polas belas imaxes das súas películas. A súa ópera prima, A Luz Azul, premiada no Festival de Venecia de 1932, chamou a atención de Hitler, quen lle encarga un ano máis tarde rexistrar a concentración do partido nazi no campo Zeppelin de Nuremberg. O resultado é a triloxía de Nuremberg da que Bleidoc TV mostra a parte máis célebre, O Triunfo da Vontade, considerada mesmo polos seus adversarios políticos como efectiva peza de propagandismo e o ensayo da súa grande obra, Olimpia. O filme documenta por primeira vez uns xogos olímpicos, os de Berlín en 1936. Riefenstahl foi pioneira en aplicar métodos hoxe en día comuns nos eventos deportivos, como a cámara lenta. Pero alén do técnico, o filme destaca polo seu tratamento do corpo masculino, que remite á representación clásica da beleza das esculturas gregas e romanas. Filme vanguardista de imaxes impactantes, a súa forza segue vixente casi 80 anos despois. Descobre estas xoias e moitos outros documentais clásicos e contemporáneos en Bleidoc TV. Suscríbete agora en R.